Señora presidenta, señorías, en primer lugar, o Grupo Parlamentar da AGE quero facer constar que non se ausenta deste simulacro de pleno, deste pitorreo, por respeito precisamente á institución parlamentar, con independencia de quen sexan os seus inquilinos mayoritarios, e respeito tamén aos cidadáns electores. Mas ausentármonos sería o que moralmente vostedes se merecen. A respeito da señora conselleira, únicamente lle recordaría algo que ela, por razóns de edade, afortunadamente para ela, só se lle contan, poderá saber. Cando as oposicións a cátedras eran seis exercicios tremendos, eran coñecidas no argot como a segunda fiesta nacional española despois dos toros, porque era na que había máis sangue, no primeiro exercicio do debate entre opositores que facían as relacións dos méritos, coñecíase aquelo como me cachis que guapo soy e a caballo que bien estoy. Dito isto, ciudadano presidente Núñez, non falta respeito ás vítimas da catástrofe de Angrois, que, como nós, desconvoca os actos reivindicativos políticos e cívicos que non festas do Día da Patria, nada menos que o Día deste país, que engarda silencio até o séptimo día de loito, absténse de facer xuízos políticos ou de intención nesa situación dramática, ou de precipitarse a convertir o maquinista do tren en chivo expiatorio, ou de participar en hipócritas cerimonias e espectáculos religiosos nun Estado que constitucionalmente é aconfesional, ainda que non laico, protagonizadas ademais por dirigentes políticos incursos en fenómenos de corrupción evidentes. Non falta o respeito que, en contraste con todo iso, como a nós, sen termos responsabilidades de goberno, acompaña os familiares das vítimas dende a noite mesma da catástrofe. Non vai ao lugar da catástrofe, non servimos de nada ali, ni a facernos fotos. Non temos ese morro. E participa as 24 horas nas concentracións cívicas de DO, convocadas por cidadáns, nas estacións de ferrocarril do noso país, onde non vinga ningún de vostedes, por certo. Non falta respeito que en o séptimo día denuncia aos que están a utilizar as vítimas como escudos humanos para agochar as súas vergoñas e eludir as súas responsabilidades. Faltanlles, en cambio, ignominiosamente o respeito ás vítimas, ás familias das vítimas, aos veciños de Angrois, aos que lle dan medallas en vez de resolver os problemas de infraestructura que levan reclamando anos no Concello de Santiago, aos traballadores da función pública e todo voluntariado, dende médicos a bombeiros, sociólogos, protección civil, axentes de policía, que están sendo maltratados por as leis como esta, e logo fan un exercicio de civismo, eles sí, e mesmo de heroísmo, como dixo precisamente a que falou un nome das familias das vítimas en San Domingos de Bonaval. Quen acude a subterfugios para eludir as súas responsabilidades nas causas da catástrofe, ou comparece para tamén facerme cachis que guapo soy e a caballo que ben estoy, neste caso un masculino, disculpe, señora conselleira, por ter o dito masculino, daquela había poucas opositoras, ou reprime ou coacciona ferroviarios que aportan dados moi elocuentes, que se reúnen con algúns grupos parlamentarios decentes mentre vostedes o que intentan aplicar esa lei do silencio daquela famoso filme protagonizado, sei que, por Marlon Brando. Falta lle o respeito a todos eles que nos acusa a nós, representantes eleitos dos cidadáns, de faltarlle o respeito, porque non, porque somos leais aos nosos representados, poñémonos por diante de todo, incluído de que vostedes nos ametrallen, de momento, verbalmente. Porque non nos axiñamos aos pés de vostedes para lle lamber os zapatos e de aí para arriba. Faltalles o respeto que en obrigan este Parlamento, como si fose un ancila domini, a convocar este pleno a escape, mesmo antes de saber si poderá celebrarse, porque dependía de que se celebrase ou non finalmente acordo no Consello, e que ustedes fixesen no Consello de Política Fiscal. Convocalo en fraude das leis que fixan os prazos, estamos fora de prazo, non importa. O señor portavoz do Grupo Popular, ainda onte, falaba da legalidade, respecto á legalidade, así a respetan.
Para eso podíamos facelo en setembro tranquilamente. Estamos fora de prazo hoxe, igual que o primeiro, o segundo día ou a primeira semana de setembro. É como un simples trámite para cumprir formalidades, que sei que é o que importa. Remítenos a convocatoria e documentación onte ás 13,08 minutos e, naturalmente, convocan o pleno ás 13,15 minutos. Sen termos, polo tanto, posición, documentación e información até a vez por onte. E, ademais, sen debate. Isto non é un debate. Só unha resta de intervencións. 10 minutos por xunto para falar un problema tan grave como isto. Ponde ustedes, estáis en orgullos, non teñen vergoña. Faltalles o respeito e viola os dereitos dos cidadáns que enteiman aprobar unilateralmente medidas austericidas que levan xa anos a destruir as condicións máis elementais do benestar da maioría social do común cidadán. E por riba ríse vostede, como agora. O respeto que teñen ustedes aos cidadáns, nós naturalmente guardamos un minuto de silencio todo o tempo que faba falta. Estaba recén chegado vostede aquí en sustitución ao señor Cuiña a comezos do 2003. En marzo expoupou a invasión de Irak. A oposición solicitábamos, cando había imaxes para as televisións de todo o planeta, coas vítimas dos bombardeos nos mercados de Bagdad, mulleres, nenos, vellos, pedíamos un minuto de silencio, vostedes negábanse. Negábanse. Estaba vostede. Xa de conseguiron neses escanos. Negábanse a un minuto de silencio. Acabamos tendo oposición que ausentarnos dun pleno para facernos varios minutos de silencio nas escalinatas. Teñan memoria, se ainda lles quedan neuronas. A súa teimudez en impor teitos de gasto non financiero para poder acumular gasto financiero ao servizo dos poderes fácticos das finanzas privadas constitúe unha guerra do dogma contra as luces da razón. Unha guerra do dogma contra as luces da razón. E, naturalmente, unha contribución de vasalos servir a oligarquías que están, elas mesmas o din, extintoriamente, en medio de conversión do planeta dentro do centro do imperio, nunha guerra de clases que además están gañando, polo visto. É unha lei reaccionaria, é unha política irracional que agrava a grande presión actual, é un atentado ao autogoverno, están validando cada vez máis de contidos competenciais, de posibilidades de marxe de maneira de exercicio os poderes conseguidos polo Estatuto da Autonomía Galega para poder traballar Parlamento e Xunta en beneficio dos cidadáns. É unha política fracasada, é unha coartada, fracasada en hai varios anos, non fan máis que acumular cada vez máis déficit. Mentira todo o que acaban de decir, darei un par de datos se me queda tempo porque é importante. Habrá que debatelo en setembro porque nós teremos que reclamar que se faga un debate sobre esta cuestión que hoxe se furta. É unha coartada para o desmantelamento dos servicios públicos sociais e privatizarlos para darles negocio aos seus amigos. Os mesmos que logo os dan os cartos, fraudulentamente. E que, polo visto, están vostedes limpios de polvo e paja. Hai que ter moita jeta para falar de democracia cando en Europa un ministro dimite por escamotear unha multa de tráfico. E vostedes sei que aquí non dimite ni Dios. Ni Dios dimite, ni dimite de Dios. E é un crime social cometido polo poder político, polo poder executivo dos gobernos coa complicidade das súas maiorías institucionais. Como nós estamos cos cidadanos do común, por iso dicimos non. E seguiremos a dicir non. E só no tempo que me resta, vou desdar algúns datos desto que acabo de dicir. A débeda. A parte do que xa dixemos de que vostede acumulou en 2008-2009 o doble da débeda que estaba xa acumulada entón de todos os gobernos anteriores, doi o seguinte dato. O objetivo de déficit e o objetivo de débeda, perdón, fixado polo Consello de Política Fiscal, según vostedes, para 2013 é 16,2%. Entre o último trimestre de 2012 e o primeiro de 2013, o ascenso da débeda foi do 16,9% respecto ao PIB. Están vostedes xa por riba e fora do límite do objetivo de débeda. Pero que ademais a débeda no último trimestre aumentou no conxunto en promedio as comunidades autónomas no 2,75%. En Galiza aumentou no 15%. Vostedes están acumulando débeda cada vez máis porque evidentemente vostedes ni siquiera
incumplindo a execución dos orzamentos por arriba, ainda nos cumple, ainda rebaixa máis do que está en este dereito, en gasto non financiero, ainda por arriba, ainda con eso, é aumentando o que sexa servicio de débeda. Vostedes están curando cada vez máis débeda. E finalmente, só lles quero dar outro dado. E remato, porque dá igual. Isto é unha parodia, e a min tócame pasar pola deshonra de ter que participar nesta parodia polo que dixen, polas miñas obrigas como portador dun grupo e polas obrigas do grupo cos cidadáns, que senón, dende logo, aquí non estaríamos. Remate, por favor, señor. Remate. En 5 anos, vostedes reduciron a capacidade de gasto do goberno autónomo nun 26% en termos nominais, que se temos en conta a precios constantes, contando a inflación, chega ao 37%. Moitas grazas, señor. Un de cada 3 euros do que dos puñan vostedes entregaronlo aos estafadores que en toda Europa, é dicir, a plutocracia en toda Europa, os teñen vostedes como monecos do ventríloco e que pretenden convertirnos en títeres aos que estamos aquí. Deso, nin de moitas broma. Grazas. Non, e ademais non durarán. Probablemente ni siquiera o ano que ven haxa outra vez debate ou simulacro debate da idea. Non estarán vostedes aí. Moitas casi. Gracias, señor Beiras. Ten a palabra, señor Losada.